A Corporación de Ribeira acordou en pleno ampliar o número de DESA en instalacións municipais, agilizar as obras en execución e poñer en marcha as adxudicadas. O apagón vivido o pasado luns obrigou a adiar o pleno ordinario de Ribeira, que se celebrou finalmente na tarde de onte. Antes de comezar, o alcalde Luís Pérez Barral destacou o labor desempeñado polo persoal municipal, forzas de seguridade e polo persoal sanitario ao longo das 21 horas nas que non houbo luz en Ribeira. O primeiro en tomar a palabra foi o concelleiro do Grupo Popular, Álex Vidal, quen afondou na necesidade de contar con desfibriladores semiautomáticos DESA nas instalacións municipais, proposta feita por el e polo partido. Tendo en conta que o 80% dos casos teñen lugar nos domicilios ou na vía pública, só é posible axudar a estes cidadáns de xeito inmediato a través do uso do DESA, desfibrilador semiautomático. Por parte das persoas que se atopen na contorna, entidades científicas como a Sociedade Española de Cardioloxía abogan pola instalación de máis dispositivos deste tipo en lugares e instalacións de uso público, co fin de evitar mortes que podan ser, en moitos casos, evitables. Recentemente deuse conta da posta en marcha dunha iniciativa pioneira como Cardio Ángel, no Concello de Ribeira, coa que se formaba unha rede de voluntariado e se activaba a posibilidade de dar aviso aos servicios de emerxencia a través dunha app. Algo que afirmou que é unha motivación para seguir dando pasos na consecución dunha cidade segura e preparada para facer fronte a este tipo de intervencións. Vidal concretou que serían 4 DESA a colocar no centro de Raqueta, na Casa Consistorial, no Auditorio e no Lustre Rivas. A proposta foi ben recibida por parte do Grupo Socialista. Creo que todos estaremos de acordo no que a ampliación deste tipo de instrumental e material é totalmente necesaria e que a inversión en este tipo de material é totalmente necesaria. Cita 4 desas, creo que un desa costa de media uns 1.000 euros, máis ou menos, e, polo tanto, esta solicitud incluso podería facela frente á Concejalía de Saúde se tuvera partido, polo tanto, si a través dun crédito extraordinario, dun suplemento de crédito, unha ampliación de crédito. O concelleiro do PBBI e encargado da área sanitaria, Juan Luis Furones, recordou que a aprobación do uso do DESA data do 2017, con Alberto Núñez Feijóo como presidente da Xunta. Esto significa que está aprobada hace 8 años. En el momento actual tenemos los DESAs que quedaban en aquel momento, algunos sin mantenimiento ninguno, como pude comprobar personalmente en algún centro educativo donde acudí a dar un curso de RCP de forma gratuita y donde los electrodos estaban caducados del 2017, no había el resto del componente que exige la ley y todo este tipo de cosas que hay alrededor. Por supuesto, estoy completamente de acuerdo y por supuesto lo vamos a votar a favor. Sí que es cierto que, bueno, la iniciativa Cardio Ángel que el señor De Bricio y yo mismo presentamos en este mismo auditorio hace un tiempo incluye la implantación de 2 DESAs nuevos. Uno está destinado a la policía local y otro está destinado al vehículo de emergencias, portátiles, y estamos sopesando la posibilidad de instalar al menos otros 2. Xa que apunta que atendendo á redacción da lei terían que estar instalados no mercado municipal, na fieiteira, na unidade de condutas aditivas, no conservatorio e no concello. En este momento solo se dispone del de la fieiteira y del concello, o sea, al menos se necesitarían otros 3. Tengo que hacer una corrección a su exposición, es simplemente una corrección técnica, porque desgraciadamente a los 5 minutos no aumenta la supervivencia al 50%, desciende por debajo del 50%. Mentres que o BNG destacou a importancia de ampliar os DESA en instalacións municipais. A saúde, a protección da veciñanza, pois son un asunto importante do que nos ocupamos dende sempre. Ocupamos e preocupamos. Temos que dicir que esta moción chega un pouco tarde no sentido de que pois xa se tomou esta iniciativa hai tempo, non é dicir, actualmente estamos adquirindo 2 novos desfibriladores, un que se instalará na comisaría da Policía Local e outro que irá nun dos coches patrulla. A proposición popular foi aprobada por unanimidade. O PP presentou outra moción, neste caso encabezada pola concelleira Ana Barreiro, para axilizar as obras que están en execución e que se poñan en marcha as xa adxudicadas. Este actual goberno é un campión en canto a venta en redes sociais e sair na foto, porque vostedes apresúranse a visitar as obras e sacar a foto, vamos, máis rápidos que Billy rápido. Pero a realidade é que o pós do 2022 e 2023 está na súa práctica totalidade sen facer
ou feita sen cumprir os prazos que marca a Lei de Contratos da Administración Pública. Pasamos a analizar obra por obra e veremos que neste goberno non hai máis que publicidade e propaganda. E para que non digan ou boten a culpa ao anterior goberno, se lles vou dicir, voume ceñir a aqueles anos nos que vostedes teñen a responsabilidade de gobernar, que os anos 23 e 24. Nomeou numerosas obras, unha das primeiras o Centro de Deportes Náuticos que se vai a construir en Aguiño. 1.179.750 euros. Prazo de execución 15 meses. Formalizouse o contrato o 7 de febreiro do ano 2024. Financiación deixada polo anterior goberno. Debería estar acabado o 7 de marzo do 2025. Estamos xa a piques de empezar maio. Se alguén pasou por aí, dudo moito que se finalice en xuño, que é o prazo que ten para finalizar. O concelleiro de Obras, Xavier Vidal, botou man dos datos para afirmar que Ribeira sitúase entre os 5 primeiros concellos da provincia a nivel de licitacións. Eu tamén vou a comenzar pola parroquia de Aguiño. Onde hai nada podemos asfaltar a Francisco Lorenzo, como decía vostede, unha demanda veciñal que fomos quen de entender antes de cumprir o segundo ano de mandato. Podemos comparala ca Rúa Castelao, un proxecto do anterior goberno que levou a cabo en contra do sentir dos veciños e das veciñas e que, sorpresa, non contemplaron a pavimentación, sendo este goberno quen vai a poñer en marcha. A nota desa ven aí. Tamén a mellora da Rúa Corbelo, a licitación do Conservatorio de Aguiño, en execución a Escola de Deportes Náuticos. Igual é que ten que pasar por aí a vostede para enterarse de algo. En Castiñeira, rematada a rexeneración do Paseo dos Mosqueiros, a pavimentación de Curros, axudicada para comenzar xa a obra da renovación da Meixira. Non se preocupe. O punto foi aprobado tamén por unanimidade.